Do centro de Taboada parte a coñecida como Ruta de Ponte de Deilas, que pasa por diante da Casa Consistorial e da Praza Riazón. Un percorrido que nos levará a coñecer esta vila señorial cabeceira do municipio enclavado na Ribeira Sacra. Mostra do seu patrimonio civil é o Pazo de Bembibre, construído polos condes de Taboada no século XV. O edificio actual ten planta en forma de U e mantén nun dos seus lados unha torre de 3 pisos rematada en ameas. Preto do pazo pódese visitar un dos expoñentes máis interesantes do románico rural de Taboada, a igrexa de San Pedro de Bembibre, templo dunha soa nave, ábsida de tramo reto e cabeceira semicircular. Na súa portada principal destaca unha tripla arquivolta abovedada que decora o arco sobre columnas decoradas. A metade dos capiteis son vexetais, o resto ten motivos animais e unha figura humana. Como a maioría dos cenobios da zona, ten acaroada a súa sancristía. O monumento relixioso atopámolo nunha fermosa paraxe entre soutos e castiñeiros.